Ola, son Luisa, mestra e xubilada dende hai uns meses. Pertenzo ao Club de Lectura Papalibros, do IS de Melide, no que me sinto moi a gusto. Nestes tempos de confinamento, dúas cousas que me están axudando moito a pasalo son a lectura e a música. Onte mesmo rematei de ler esta novela gráfica de Joe Sacco, Notas al pie de Gaza, na que o autor nos vai contando a través das súas pescudas os feitos acontecidos en novembro de 1956 en dúas cidades da Franxa de Gaza, en Can Yunis e en Rafat. Unhos feitos que conclúen coa matanza de centos de civís e que apenas tuveron repercusión a nivel internacional. Na novela tamén nos contan un pouco o conflito palestino-israelí, tamén nos fala da situación política de Exito e da guerra e da vida, na dura vida da aridez do deserto. É un libro que me gustou moito e que vos recomendo. Saúdos a todos e a todas.